Hola, Maruxa, que tal estás? Ata hai un intro moi grande. Veña, muller, non sexas así. Já estiven falando con Sabela e ela quere que acompañe ao altar, xa que eu son o seu pai biolóxico. Pero como te atreves? Non mo contaches antes e non puiden decidir o correcto. Iso tiñas todo decidido. Primeiro, que haces comigo a Carlos Menolto. E de súpeto xa estabas prometido, non? Non, non foi así. Eu estaba prometido, sí, pero voltei a buscarte e ti xa non estabas. Cando vin que non estabas, volvín a Madrid e casei con Virginia. Tivemos 2 fillos, pero eu nunca olvidei o noso. Non quero falar